Bueno, estamos todos xa, é un pouco antes das 8. Benvidos a todos. Que falta? Podemos empezar, si vos esperamos. Esperamos. Bueno, xa son as 8 en punto da tarde. Vamos a iniciar o pleno ordinario do mes de maio co seguinte orden do día. Punto número 1, dación en conta de resolucións da alcaldía. Están a disposición de todos os concelleiros e son as que van do número 111/25 a 181/25. Punto seguinte da orde do día, punto número 2, dación en conta da remisión da información económica orzamentaria do primeiro trimestre do ano 25. Dase en conta da remisión da información a través da Oficina Virtual de Coordinación Financiera coas entidades locales. Se enviou o período medio de pago do primeiro trimestre do ano 2025, enviado o 25 de abril do 24, o informe de execución trimestral do primeiro trimestre do ano 2025, enviado tamén o 25 de abril, a liquidación do exercicio 2024, enviado o 30 de abril, e información salarial de postos da Administración, enviado o 30 de abril do ano 25. Seguinte punto do orde do día, dación en conta de asuntos varios. Aquí o alcalde ten que facer a dación en conta da finalización do proceso iniciado por parte do portavoz da agrupación política Xente de Dodro no ano 22 contra os señores señora Ana Muñiz, señor Xoán Bautista Mariño Buín, señor Francisco Xavier Castro Tourís, señor Xoán Xosé Vicente Franco, a señora María José Rodríguez Expósito, a señora Sandra María García Chenlo, o señor Ramón Abuín Gómez e o señor Abel Tarrío Abuín, non a concelleiro actual deste. Este proceso iniciouse no ano 22 e rematou o pasado mes de abril con unha sentencia en donde se decreta o sobreseemento libre da presente causa. Pero teño tamén que citar un párrafo, a todas luces definitivo, da situación de algunha xente de situación do Concello que di, en castelán: una vez más, y aunque sea ajeno al objeto de esta resolución, se constata la utilización torticera del derecho penal y la administración de justicia por parte del denunciante. Siendo ya varias las denuncias interpuestas contra el actual equipo de gobierno municipal por parte del anterior alcalde del Concello de Dodro, con similar resultado, todas ellas. Dou en conta esta situación xudicial porque isto, como todo, ten un coste para o Concello que será en detrimento de outra cousa para os veciños e as veciñas de Dodro. Esperemos que sexa a última, despois do comentario da xueza, que sea a última vez que teñamos que ir por estas cousas ao xulgado. Punto seguinte da orde do día sería o punto cuarto, que é a cuestión de confianza vinculada á aprobación do Orzamento Xeral Municipal para o ano 2025.
Aquí hoxe a mañán démonos conta de un problema con o envío de parte da documentación que si lles parece aos concelleiros podemos decidir se sigue para adiante aquí ou se convoca un pleno para a próxima vez. A min pareceme que a cousa está bastante clara, só faltaba un informe de secretaría por achegar. Si considerades imos adiante co punto ou retiramos, como vos vexades. Se tendes a suficiente información para discutirlo a estas alturas, me parece que estaría suficientemente informado ou justificado, pero, bueno, eu tampouco quero que nadie se encontre para discutir este punto incómodo con falta de información. Por non hai problema. Non sei a portavoz do Partido Popular, non hai ningún problema, non? Portavoz de... Primeiro, que non será a última, e segundo, que convoque vostede, e cando se convoca o pleno, a documentación debe estar preparada. Isto é unha cousa máis, isto é un punto como é a cuestión de confianza. Bueno, creo que se hai algo importante neste pleno, este punto. Bueno, pois, se vostede, mira, se vostede ten algunha dúbida a hora de decidir como diría eu, o punto, se vostede non entende ca información que ten, porque vostede se fixo algunha publicación sobre o tema, parece que entende perfectamente a situación, parece que entendo, polo menos, ese oficio público que entende de sobras, se ainda así vostede necesita máis tempo para estudiar a documentación que se chegou hoxe a mediodía. Creo que, bueno, pensamos que foi un problema informático coa aplicación que se revisou a mediodía, que se chegou a mediodía. Penso que houve... Si, a mediodía que se enviou, a mediodía enviouse, sí. A mediodía enviouse, chegou un correo electrónico a todos os concelleiros. Quero dicir que foi un problema que houve aí, que quedou aí como enganchado e se enviou. En todo caso, tampouco, bueno, se a vos parece, me parece que casi que procede a discusión, e pois veremos como acaba. Por lo tanto, vamos a discutir a cuestión de confianza vinculada á aprobación do Orzamento Xeral Municipal para o 2025. O que faltaba aquí... Sí, bueno, pero se os demais din que sí, decido eu que se non hai ningún inconveniente, casi tiramos para diante. Bueno, perfecto, nada. Vamos a retirar o punto 4 da orde do día e convocamos un pleno, se pode ser mañá mismo, para a discusión única exclusivamente deste punto. Non hai ningún problema. Non quero que quede a máis mínima dúda deste asunto. Pasamos, polo tanto, ao punto seguinte. A aprobación se procede do establecemento do precio público da actividade de fin de semana de mulleres do ano 2025. Isto é unha proposta que é o punto 5. Ese de aí. Traes unha proposta de acordo cunha memoria para realizar esta actividade, como xa se fixo máis veces, e establecese 40 participantes e o importe sería de 25 euros por persoa. A documentación esta sí que estaba a disposición de todos os portavoces e vamos a proceder a dar un turno a cada portavoz do Partido Socialista de Galicia. Boa tarde. Bueno, como ben consta na documentación, prevese un número de participantes de 40 personas, neste caso mulleres, e estimamos que os ingresos por un precio de 25 euros a satisfacer por cada persoa podían supoñernos 1.000 euros. O que restados dos gastos estimados, que son de 8.066,35 euros, é o que se pide agora a este pleno a aprobar este establecimiento de precio público, tal como establecen as normas na sesión plenaria. Portavoz da agrupación. Bueno, como xa dixemos en outras ocasións, entendemos que tampouco isto ten moito sentido. Vostedes teñen as prioridades da prensa, da publicidade, ten a prioridade de subir salarios de forma desproporcionada e castigar aos veciños.
unha vez tras outra, castigo vostedes cas subvencións ás familias, castigo vostede cas actividades, e é unha forma de proceder. Bueno, estas son as prioridades que ten vostede, castigar os veciños e aproveitarse dos recursos públicos para o seu propio interés. Portavoz do Partido Popular. Sí, boas tardes. Un ano máis pretenden cobrar pola actividade do fin de semana de mulleres, unha actividade que podería estar subvencionada pola Xunta de Galicia e que vostedes prefiren cobrarlle a veciñanza. Recordarlles que o ano pasado perderon vostedes 29.000 euros da subvención da Secretaría Xeral de Igualdade da Xunta de Galicia por non justificar gastos. E perfectamente podería encaixar esta actividade aí. Unha actividade que mermaron para favorecer a menos mulleres, de 55 participantes pasaron a 40, unha actividade que puxo en marcha no ano 2013 o partido, cando gobernaba o Partido Popular, coa finalidade de que as mulleres puderan compartir experiencias, recibir información en igualdade, prevención de violencia de xénero, etc., etc., e era totalmente gratuita, co cal se facilitaba que calquera muller de Dodro poidese participar. E ao ser subvencionada, o coste para o Concello era mínimo. Agora que fan vostedes, minoran a subvención, pasan de 55 a 40 e pretenden cobrarles 25 euros por non saber xestionar. Con esta proposta, as mulleres de Dodro, como sempre, perden. Portavoz de Unidade Veciñal. Sí, boas tardes a todos. Bueno, nós xa cando estuvemos no goberno apoiamos esta iniciativa. Bueno, non sabemos por que se poñen 40, podíanse poñer 50, se vai un autobús grande, donde caben 40, tamén poden caber 50. Pero, bueno, estamos de acordo. Pero eso, vemos que podía ser máis incluso. Entonces, nós imos a apoiar. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, moi boas tardes. Nós, desde o BNG, xa temos expresado que habería que darlle unha volta a esta proposta para que fora unha actividade que englobara o obxectivo principal, non? Visibilizar a importancia da muller na sociedade e previr a violencia de xénero, que é o obxectivo principal. Podíamos ter outro tipo de orzamento, pero tamén é certo que se os cartos das arcas municipais se teñen que destinar, como acabamos de escoitar en dación en conta, a xuizos, pois ao mellor non se poden destinar ao que outras persoas pretenden. Entón, nós estamos de acordo como estivemos hasta o de agora e vamos a apoiar a proposta. Portavoz do Partido Socialista de Galicia. Sí, no turno. Bueno, falo o portavoz de XD de castigar aos veciños. Castigar aos veciños e levar ao xulgado aos concelleiros sin ninguna razón, tal como lle explicaba dúas traballadoras, sí, dúas traballadoras municipales. Pero, bueno, eso se repite ano tras ano, acudir aos xulgados, porque el, a súa idea, todo fai ben, repeticións de plenos e todo é único. Eu creo que desde o tempo que como era de funcionario, solo desas sentencias daquela época eran 37 veces que acudeu ao xulgado e solo unha lle deron a razón para repetir unha votación dun pleno que eu figuraba como secretario deste pleno. Solo unha. E siga usted e fálame de castigar aos veciños. Castigar aos veciños usted que as súas artimañas só do fai ben usted. Bueno, siga así que lle vai moi ben. Xa veo o resultado da votación. Non ganou desta vez, Gracias. Gracias a todo o mundo por discutir con certa sensatez este punto. En todo caso, decirlle a portavoz do Partido Popular que a actividade esta, as condicións de subvención xa cambianse moitísimo. Non calquer muller do Concello de Odro pode asistir, ten que ter determinadas condicións. As condicións da Xunta de Galicia nas últimas ordes cambiou moito, por iso se reduxo o porcentaxe de personas asistentes. Efectivamente, é complicado, nos gustaría que fose posiblemente outra cousa, pero non é nada sencillo. O importe participativo é meramente simbólico, a actividade costa máis de 8.000 euros, e con isto se subvencionarían 1.000. É simplemente... os veciños non pagan as veciñas non pagan a actividade. As veciñas, colaboran, é unha especie de compromiso posiblemente que pretendemos porque nos parece que además así está un pouco mellor considerado.
En todo caso, vamos a proceder á votación. Votos a favor da proposta. Votos en contra. Queda aprobado por maioría. Seguinte punto da orde do día. Aprobación se procede do punto 6. Aprobación se procede do precio público da actividade 24 Festas das Persoas Maiores 2025. Esta é a primeira vez que intentamos que os veciños de Dodro participen, os veciños e veciñas de Dodro participen nunha actividade que ten un custo para o Concello estimado de uns 17.600 euros e que se pide un importe de 10 euros por persoa. Nos parece unha cantidade razonable, non se pretende que nadie sufrague os gastos, sino que simplemente se colabore e se comprometa a xente na asistencia incluso, porque antes había moita xente, bueno, moita non, algunha xente que recollía invitación e pois polo que fose non aparecía. Deste xeito entendemos que hai un grado máis de compromiso e nos gustaría que, bueno, que fose aprobado. É a primeira vez, fano así no resto dos concellos. Bueno, voulle dar un turno xa o defende o portavoz do Partido Socialista. Por favor, Moncho. Sí, bueno, como dixo o alcalde, os gastos estimados de 17.600 euros e os ingresos estimados para 400 personas serían 4.000 euros que habrá que pagarían os veciños. E moito, se nos evitáramos eses gastos judiciais, xa podíamos recuperar eses 4.000 euros. Pero, bueno, decir que en todos os concellos estes da comarca, en todos hai unha aportación por cada persona que acude. Sin ir máis lonxe, en Padrón, onde reside o señor SD, tamén tuveron que pagar, que foi outro día, 10 euros cada un, dun precio de menú que poñían de 40, non? Había o da animación musical, que sei o que tal, entrega de agasallos á muller e home, ali non existían. Os agasallos para as persoas asistentes tampouco, o servicio de transporte tampouco, e a publicidade, eso sí, a publicación de horarios. E ademais, no veciño de Rois non son só 10 euros, son 12 euros. E, bueno, sabemos que antes non se cobraba desde o principio, pero tamén isto cada vez foi aumentando, e tamén indicar, como ben dixo o señor Castro, de que é unha forma de que decir que o que se apunte máis ou menos vai, non? Porque estáse dando a circunstancia de que pouca xente, sí, pero algún así, como 10, 12 personas que se apuntan e ao final non están ali. E o plato hai que pagalo. E nada máis, espero que se aprobe, que a miñas dúbidas, pero bueno, nada máis. Portavoz da agrupación política Xente de Dodro. Bueno, decir en primeiro lugar que a algúns non lle debe preocupar o tema dos abogados, porque xa teñen abogado pagado e ben cobran todos os meses a conta dos pinos dos veciños. É a única persona que cobra a conta dos pinos do Concello, que, por certo, algunha vez saberemos se os declara ou non o declara na renta. Eses cartos que vostede cobra de xeito mensual por non facer nada. Eses cartos dos abogados poderíanse ter aforrados se actuaran de acordo ca lei, pero non actúan de acordo ca lei. E por iso seguiremos reclamando e interponiendo as accións judiciais que consideremos oportunas. Estes 4.000 euros xa os pagaron os veciños, porque os veciños xa os pagaron a través dos impostos. Non que o paguen unha vez, é que o pagan dúas veces. E vostede estaría exixindo o pagamento dunha actividade que, pola cantidad, sería moi fácil se vostede pudera prescindir ou quixera prescindir pois deses gastos que vostede se dispón alegremente, como é a persona que ten vostede asignada para elaborar as publicacións no Facebook, que, por certo, aí non sabemos que procedimento de contratación se seguiu, porque sorprende que aquí se saca a contratación pois uns botes de deterxente, unhas cousas de 400, 500 euros, e, en cambio, levamos 7 anos sin sacar un pliego de contratación para o asesoramento xurídico, ni levamos
un ano e pico sin sacar o pliego de contratación da persoa que redacta as publicacións do Facebook. E esa persona, pois a mellor estamos falando de 6.000 euros ao ano, para darse vostede o gusto de ter unha persona que lle publique as noticias que vostede considera, eso sí, preelaboradas polo personal do Concello, porque a todo isto hai que dar a noticia preelaborada. É dicir, non é que traballe, non que vai buscar a noticia, non, a noticia é que mandar foto e texto. E vostede lle está dicindo que non ten recursos e que a xente terán que pagar unha cantidad de persoas que algunhas delas que apenas reciben unha pensión non contributiva, pensións moi baixas, e que ata agora o Concello de Dodro e que nunca tuvo problema en financiar esta actividade. Eso sí, seguíanse outros criterios. Cales eran eses criterios? Pois primeiro, os veciños e despois, lóxicamente, pois teñen que ser os intereses seus e de seu partido. Portavoz do Partido Popular. Con esta proposta vese perfectamente o que lle importa a este equipo de goberno ás persoas maiores de Dodro. Non prestan aos maiores os servizos básicos de maneira áxil e eficiente. Non fan xa as homenaxes ás centenarias e aos centenarios de Dodro. Non levan a cabo novos programas de atención para eles. Non fan actividades para esa franxa de edad. E agora ata non fan excursións porque xa non teñen con quen contraprogramadas. Pero sí lles van a cobrar a festa dos maiores. Por suposto, o noso voto é non. Gracias, portavoz de Unidade Veciñal. Sí, desde a Unidade Veciñal xa, cando estábamos no goberno, xa defendíamos que tiña que ter un mínimo pago a esta actividade, porque éramos o único concello en toda a redonda. Tamén lembro que el Rianxo e Catoira, bueno, xa se falou de Rois e outros sitios que tamén pagan polo servicio, ainda incluso pagan máis. E, bueno, claro, tamén hai que contar que as denuncias do señor Alfonsín que nos poden supoñer ao Concello casi 8.000 euros, se non houbera esas denuncias, pois casi se financiaba a festa dos vellos, ou sea, podíamolas facer gratis, e así sálenos a pagar a todos os 8.000 euros máis o que vai pagar a xente maior, eses 4.000 euros. Nós vemos que é unha medida que é boa facela, porque tampouco é unha maneira de que a xente se apunte e vaya ao evento. Como dixo o alcalde antes, había veces que se apuntaba máis xente da que iba, porque non ten que pagar, pois eu apúntome e pois se ven o día, pois ao final vou ou non vou. Entonces, bueno, tampouco é unha cantidade tan grande, e xa digo, éramos o único concello que non cobraba nada, bueno, por esta aportación mínima, creo que non vai pasar nada. Nos imos a votar a favor. Moitas gracias, portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Dicía que é unha actividade que desde a dereita que gobernou o Concello durante case 30 anos se facía con cargo íntegro ás arcas municipais, pero os tempos cambiaron. E agora a xente maior ten necesidades básicas coas que sempre se compromete o BNG. Apoia e apoiará as melloras necesarias para o benestar principal das persoas, pero non é compatible o comportamento dunha institución pública cunha actividade como esta tal e como se viña facendo. Claro, daquela viñan os cartos sin ningún tipo de problemas, pero agora a vista está o orzamento que temos, non? O equipo de goberno, sen embargo, non é consciente de que está en minoría e promove, pese a non ter os orzamentos, unha actividade sen unha consulta que acade o consenso da maioría do pleno. E ese é un erro recorrente do PSOE, que pensa que o que fai ben e que lle temos que aplaudir e vese como unha e outra vez se equivoca. O PSOE non é quen de chegar a consensuar con outras forzas antes dos plenos asuntos que interesan e beneficien a todo o mundo para laiarse despois de que, se non saen adiante as súas unitarias propostas, botarlle a culpa despois á oposición, como os rapaciños pequenos. E así lle vai este goberno do PSOE do Dodro en minoría. Moi ben, bueno, pois eu contestar dúas cousas. Bueno, acaba así, un turno máis ao portavoz do Partido Socialista. Sí, foi o que apresentei e tal.
Fala o voceiro do XD de abogados pagados. Non sei, usted, ao mellor, ten os pagados. Aquí cada un pagou o seu. Aunque sea o abogado do Concello ou que sea, hubo que pagar o Concello. E que non. E xa vimos a usted a razón que lle dan no xulgado, xa ve a razón que está, xa lle expliquei antes. Do ano, na outra, en pasadas legislaturas de 37, unha repetición dun pleno. E agora vai por o mismo camiño. E, bueno, xa lle explicará máis aquí o alcalde. Pois eu dúas cousas. Mire, falar de que esta actividade se sufraga cos impostos é decir mentira. Os impostos normalmente que pagan os veciños son para outras cousas, para outro tipo de servicios básicos. Bueno, a nós, inda que nos gusta atender ben os veciños e as veciñas de Dodro, facerlle unha festa boa para os maiores, hai que reconocer que non é un servicio especialmente básico. Entón, bueno, pois nós seguimos facendo un esforzo, xa digo, 17.000 euros de actividade, 17.000 euros de actividade financiada, pois casi, pois mira, hasta 4.000 casi no 70% polo Concello de Dodro, pois nos parece que é unha boa xestión. Segundo, asesoramento legal, como dixo o portavoz de xente de Dodro. Mire, asesoramento legal, desde que estamos aquí no Concello, desde que estou de alcalde no ano 19, aforramos 29.000 euros ano dun asesoramento legal que tiña vostede apalabrado para traballar no Concello. 29.000 euros ano. 20, 21, 22, 23, 24, vale? E 25. Mira o que aforramos, 30.000 euros cada ano. 6 anos que van alá. Fíjese esta xestión e encima aforramos aos veciños e veciñas de Dodro un montón de cartos que afortunadamente, se non fora a actitude do portavoz do Partido Popular o portavoz, bueno, naquel momento era tamén, naquel momento era, no 22, a última demanda que puxo era portavoz do Partido Popular. O sea, que din sin querer, pero bueno, pero sí que naquel momento hai que reconocer que era o portavoz do Partido Popular. Costoulle aos veciños un montón de cartos, estálle costando, vale? Entonces, eso segundo. Respecto ao que dixo a portavoz do Partido Popular, ahora sí, a actual portavoz do Partido Popular, non prestamos os servicios básicos, prestámolos todos. Non fan as actividades para esta xente, facemos todas que se facían antes, seguímolas facendo, todas. Non fan excursións, hombre, pois a mellor a unha persona maior de Concello igual lle ven mellor que a pistas da súa casa este un pouquiño mellor e un pouquiño máis arreglada, e non que o leven de excursións. Eu recordo calendarios do anterior goberno todo cheo de excursións, e a mellor este goberno sí que efectivamente está dotando de infraestructuras, de mellorar servicios básicos a todos os veciños e as veciñas de Dodro. E ao final, efectivamente, igual non se vai tanto de excursión, pero non se preocupe que iremos de excursión, que estamos facendo excursións e vamos a ir de excursións. Estamos pendientes precisamente de ter un orzamento e de poder facer excursións a cantos máis sitios mellor. E, bueno, dito isto, pois nada, vamos a pasar á votación porque me parece que xa ten pouca máis discusión este tema. Votos a favor deste precio público, votos en contra, abstencións, empatamos, non? Hai que repetir a votación. Bueno, pois, na segunda votación, votos a favor, votos en contra, abstencións, queda aprobado polo voto de calidade do alcalde. Punto seguinte da orde do día. O punto 7, a adxudicación definitiva se procede da concesión da licencia de taxi número 2 do Concello de Dodro. Este sería o punto número 7 e estamos na parte final do procedimento que é a proposta de acordo definitivo. Houve un solo licitador e, bueno, xa está a disposición tamén, estuvo a disposición de todos os concelleiros, non sei que máis. Perfecto. Isto é a adxudicación definitiva porque fixos unha adxudicación provisional tamén aquí no pleno, mandouse a Xunta toda a documentación, a Xunta, digamos, aceptou e queda os 3 puntos estos finales do acordo, que son, primeiro, adxudicar definitivamente a licencia de taxi número 2 do Concello de Dodro a Julián Rial Pérez. Segundo, notificar o acordo ao adxudicatario indicando expresamente que a súa eficacia queda condicionada a resolución favorable da Administración Autonómica, que xa ten. E terceiro, inscribir o acordo no registro de títulos habilitantes e remitirlo á Administración Autonómica a fin de que resolva. Un
turno a cada portavoz. Portavoz de Partido Socialista de Galicia. Nada, explicado perfectamente por o alcalde. Gracias mucho. Portavoz da Agrupación Local Xente de Dodro. Nada que decir. Portavoz do Partido Popular. Nada que decir. Portavoz de Unidade Veciñal. Sí, bueno, nós rogaríamos que se fixera con máis axilidade, porque desde que presentou a documentación o licitante pasou casi un ano. Outros concellos solamente había un licitador e creo que non houve alegación ninguna, o sea que rogaríamos un pouco máis de axilidade. Sabemos que noutros concellos onde se adxudicaron 4 taxis e con alegacións, con todo, pois fíxose en 2 meses, prácticamente. O sea que rogaríamos un pouco máis de axilidade no tema, porque o licitante tamén un ano inteiro esperando por a licencia de taxi nos parece exagerado. Pero, bueno, estamos a favor. Portavoz de Bloque Nacionalista Galego. Non era sen tempo. É longa a tramitación dun expediente como este, pero ao noso entender demorouse demasiado por parte do Concello Máxime cando se trata do inicio dun posto de traballo. Por lo tanto, claro que vamos a apoiar que finalice este expediente. Portavoz do Partido Socialista para rematar. No. Bueno, pois eu dicirlle unha cousa aos concelleiros que teñen dudas sobre a lentitud do Concello, decirlles que este é un procedimento que non se presentaron demasiados profesionales, presentouse un solo, e entón hai que cumprir os plazos para requerimentos de documentación, etcétera, etcétera, etcétera. Non foi solo a tardanza por parte do Concello, senón que o licitante tamén ten unha parte de responsabilidade, porque sempre hai plazos que cumplir, hai documentos que aportar, e creo que vostedes son conscientes de que non é o mismo solicitar unha licencia de taxi en Santiago, que salen de 50 a 50, se presentan os profesionales do sector que teñen toda a documentación controlada, e máis que controlada, e a presentan inmediatamente e os plazos se poden acortar. No Concello de Dodro presentouse unha persoa sola, un veciño do Concello, e o Concello axudou todo o que pudo para que este expediente chegase a bo término. Axudouse bastante moito para que todo salise ben. En todo caso, pois vamos a proceder á votación. Votos a favor de finalizar este expediente. Bueno, a concesión definitiva, por decir así. Pois queda aprobado por unanimidade, non? E agora veñen as mocións. Hai dúas, unha... No, pero van as ordinarias. A primeira é unha moción presentada pola Unidade Veciñal de Dodro. Por favor, se quere proceder á lectura. Sí. O ano 2025 foi declarado pola Xunta de Galicia como Ano Castelao en homenaxe a Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, figura esencial da cultura galega, símbolo do galeguismo e defensor incansable da identidade dos dereitos do pobo galego. Castelao foi un polifacético escritor, dibuxante, médico, político e pensador, cuxo legado continúa vivo e vixente. A súa obra artística, ensaística e política representa un patrimonio inmenso que debe ser coñecido, recoñecido e celebrado por toda a cidadanía. O Concello de Dodro, como municipio comprometido coa cultura, a lingua e a memoria histórica de Galicia, non pode nin debe permanecer alleo a esta conmemoración, polo que propoñemos ao Pleno o seguinte acordo: que o Concello de Dodro se sume oficialmente á celebración do Ano Castelao 2025, recoñecendo a súa relevancia para a cultura e entidade galegas. Organizar ao longo do ano actividades culturais e educativas arredor da figura de Castelao, como exposicións, charlas, proxeccións de documentais, obradoiros para escolares e lecturas públicas da súa obra. Coordinar accións cos centros educativos do Concello para introducir contidos relacionados con Castelao e fomentar o coñecemento da súa traxectoria entre a mocidade. Colaborar con outras institucións culturais como a Fundación Castelao na difusión de actividades vinculadas ao Ano Castelao e instar á Xunta de Galicia e á Diputación da Coruña a colaborar e apoiar económicamente as actividades que se desenvolvan no marco desta conmemoración. Moi ben, portavoz do Partido Socialista. Sí, bueno, vimos aquí na proposta de acordo que fala que o Concello de Dodro se sume oficialmente á celebración dos actos e outros temas
eu diríalle que debía modificar, con emenda, instar ao grupo de goberno a que se suma á celebración dese ano, porque o Concello de Dodro, que o Concello de Dodro se suma oficialmente, instar ao grupo de goberno. E segundo, no apartado organizar ao longo do ano actividades culturais e educativas alrededor da figura de Castelao, falta crédito. Estamos sin presupuesto, e entonces creo que se poida. E no apartado 4, colaborar con outras institucións culturais como a Fundación Castelao na difusión de actividades vinculadas ao ano Castelao, igual, o crédito non hai crédito. Por lo demais, sí, pero está ben instar a Xunta de Galicia, a Diputación a colaborar. Si cambia ese sentido, o contará co voto do Partido Socialista. Portavoz da Agrupación Política Xente de Dodro. Bueno, nós neste tema pois imos a ser consecuentes cas nosos comportamentos e os que apoiamos de xeito os que apoiamos a Fundación Castelao, pois tamén imos apoiar esta moción, decir que realmente a situación pola que pasa a Fundación Castelao pois non é a mellor e di bastante do comportamento de todas as entidades que teñen algo de responsabilidade no eido cultural. Sobre a falla de crédito, eso quería que non hai crédito para estas cousas que continuamente estemos sacando e sigamos sacando e gastando cartos en prensa, no Facebook. Isto é como intentan tomarnos o pelo todos os días. Para isto non é que faga falta unha cantidade excesiva. E a verdade é que entendemos que a figura de Castelao pois si o merece, si o mereceu en Buenos Aires, e ben pouco se está a facer dende Galicia pola figura deste home. Portavoz do Partido Popular. Sí, nós estamos totalmente de acordo con todos os puntos e toda a exposición de motivos desta moción, con o cual imos apoiar. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, nós vemos desde o BNG que a unidade veciñal vístese de nacionalista con propostas que se pregoan desde sempre, e se pregoaron desde o principio deste ano, grazas ao BNG, actividades que se están desenvolvendo por institucións e outros colectivos. Toca hoxe a unidade veciñal a sumarse novamente tarde ao carro das propostas do BNG, proposta nacional de implicación local, que lle criticarían ao BNG se a presentáramos nós en xaneiro unha proposta semellante. Hoxe a unidade veciñal é nacionalista, en que mañán non os vexamos en ningún acto nacionalista ou reivindicativo. Mesmo nos poden sorprender desde as súas filas pedindo voto para Podemos, pero hoxe sí se envolven na bandeira azul e branca, pero mañán iso. Ao mellor xa non que a estrela de 5 puntas pode ferir. Nós defendemos o noso país e a xente sábeo, non necesitamos mocións de autobombo e o de nacionalistas, que ninguén o mencionou en ningún momento antes. Levámolo nós no noso nome e non agochamos nada, Bloque Nacionalista Galego. Pero parece que son incapaces de nomear a palabra nación, que é o mellor resumo de xiros como o que hai aí na moción. Defensor incansable da identidade e dos dereitos do pobo galego, a cultura e identidades galegas, un patrimonio inmenso. Tampouco se fixaron en que, a parte das indicacións que lle fixo o portavoz do Partido Socialista, en que a estas alturas de curso tamén escolar pouco se pode coordinar con centros educativos e máxime figuras como Castelao ou Rosalía, que xa están presentes nos currículos académicos dende sempre, por suposto, desde o principio de curso. Pero aínda así, porque entendemos a relevancia do primeiro presidente de Galiza, estamos dispostos a votar a favor. Moi ben. Unha actuación, un turno máis, señor. Decirlle ao portavoz do Partido Socialista de que non hai crédito. Non hai crédito precisamente. O último punto é instar a Xunta de Galicia e a Diputación da Coruña a colaborar e a apoiar económicamente as actividades que se desenvolven no marco desta conmemoración. O sea que tampouco
non é nada do outro mundo, que sí que aceptamos o cambio, instar ao grupo de goberno, cambiamos, e dicirlle ao BNG que, evidentemente, non sei cando fixo a proposta ao BNG, aquí creo que a pleno non veu, o sea, o BNG tamén agora mesmo solamente pode ser nacionalista os militantes do BNG, o resto non parece ser que non podemos ser nacionalistas, podemos ser nacionalistas tamén, ou calquera que non sexa militante do BNG non pode ser nacionalista. Castelao non era militante do BNG, era militante do BNG Castelao. Castelao neste momento, entonces, con non ser militante, non podería ser nacionalista. Solamente poden ser nacionalistas os militantes do BNG. Bueno, ala eles. Mira, bueno, pois como en función de que, evidentemente, o texto, digamos, se cambia para instar ao grupo de goberno, nós tamén, bueno, non temos especial problema. Intentaremos dotar de crédito as actividades relacionadas co Ardo Castelao. Non sabemos ainda de onde, bueno, igual, non sei, bueno, xa veremos, pero sí que coordinaremos e colaboramos con outras institucións e instaremos a Xunta e a Diputación a que o Ano Castelao, de feito, xa se acudiu como Concello de Odro algún acto da Fundación Castelao e do Ano Castelao. Lamentablemente, pois, polo que sexa, non tuve repercusión en prensa. Entón, se vos parece, procedemos á votación da moción. Votos a favor da moción? Votos en contra? Ningún. Queda aprobada por maioría. Por unanimidade, sí. A seguinte moción é unha do BNG para avanzar na implantación das novas tecnoloxías. Portavoz do BNG, por favor. Sí, no mundo actual que vivimos necesitamos tamén cada vez máis das novas tecnoloxías, ben sexa para comunicarnos, para obtermos información ou mesmo para desenvolver traballos e trámites é nos imprescindible móvil, tableta ou ordenador cunha boa conexión a internet. Desde as distintas administracións cada vez exíxelles máis ao cidadán un maior dominio duns mínimos en ofimática. Existen xa títulos con distintos graus de coñecemento en materia de informática básica en eidos que van máis alá da escola convencional. Por iso, este ensino é necesario que continúe como nos lo exixen os distintos organismos desde a Unión Europea ata o Concello de Dodro. Para atender a xente, o Concello de Dodro conta con distintas oficinas municipais e, claro, posúen estas oficinas conexións á rede de redes, imprescindibles nas distintas dependencias, a parte da aula de informática na Casa de Cultura a disposición do público. Por todo exposto, o Grupo Municipal do BNG somete a debate e aprobación polo Pleno deste Concello esta moción propón a adopción dos seguintes acordos. O primeiro é instar ao actual Goberno a continuar cos cursos de informática para a cidadanía e, o segundo, instar ao Goberno local a asinar coa Deputación da Coruña, Xunta de Galiza ou co Estado para instalar un ou varios postos con equipos informáticos de información para consulta, xestión e trámites da veciñanza desde o Concello de Dodro. Moi ben, bueno, hoxe vou facer o de portavoz do Partido Socialista de Galicia no comentario desta moción. E, bueno, sí, evidentemente vamos a votar a favor o primeiro, pero recordarlle ao portavoz do BNG que por parte deste goberno xa se fixeron varias actividades de digitalización e de axuda de acordo ca delegación do goberno, ca subdelegación do goberno, para a obtención de claves, de clave 365, estuvo aquí personal do Ministerio do Interior para axudar a xente maior a atender a xente, e temos unha obra que se fixo para mellorar na Casa da Cultura a accesibilidade, e estamos pendientes de poder volver a montar a aula de informática, aínda que decirlle tamén que o Sistema Nacional de Seguridade Novo, despois dos ataques de hackers a concellos como o Teo e tal, está nos complicando bastante xa o tema dese tipo de instalacións. Pero, desde logo, aceptamos esta suxerencia e seguiremos facendo como estábamos facendo. Portavoz da Agrupación Política Xente de Dodro. Bueno, aquí un pouco din que non hai cartos e o minuto seguinte xa din que os hai. Isto é sen pasar siquera pola cuestión de confianza e sin ter aprobados os orzamentos. Entón, isto a verdade é que, bueno, se non é un disparate, pois se parece bastante. Hai que, isto
deixa ben claro cal é o esquema mental aquí do Partido Socialista, Clarísimo. que é o esquema mental de Pedro Sánchez. É o de cada un. Unha cousa é a contraria. Entón, dicimos unha cousa é a contraria. Joder. Entón, estamos continuamente. E acaban de decir, leva desde o minuto 1, dicindo que non hai cartos e vostede insiste en facerlle gastar cartos. Pero cando vai darse conta vostede que non hai cartos? Eu invitaría ao que fixera polas casas unha colecta entre os maiores e así como lle van pedir 10 euros, pois que lle pidan 40 ou 50 e se organiza entonces o curso de informática. Porque veñen de establecer ahora, co seu apoio, un prezo para cobralle aos que non teñen pensión e aos que teñen unha pensión non contributiva, e ahora resulta que vostede quere que lle faga o curso. Pero canto lle van a cobrar polo curso? Primeiro terán que dicir canto lle van a cobrar o curso, porque senón aquí empezamos a casa polo tellado. Isto non ten ningún sentido. E máis cando vostede non fai máis que votar continuamente ese estilo de goberno que o único que fai o único que leva é un continuo desprezo cara aos veciños, especialmente sempre cara aos máis desfavorecidos, tanto das familias que teñen falta de recursos económicos como dos nosos maiores, e sempre contra os mesmos. Portavoz do Partido Popular. Sí. Decirlle aquí ao señor Mariño, portavoz do BNG, ese grupo político que ten en propiedade a Castelao, por certo, polo que acabamos de escoitar, que presentar unha moción por presentar, a verdade é que é un pouco absurdo. É unha pena que vostede, cando gobernaba, non se acordara destas grandes e boas ideas, porque, home, que eu recorde neste Concello fai moitos anos que se están facendo este tipo de cursos, pero non desde que están gobernando agora, nin de cando vostede formaba parte do goberno, é que xa dende fai moitos máis anos. Entón, é un pouco por rellenar buratos, parece esta moción, non? Di no punto 2, instar ao goberno local a asinar coa Diputación, coa Xunta de Galicia. Asinar o qué? Porque non di o que quere asinar. Unha recollida de firmas desas que tanto lle gustan a vostede, unha compra de algo que quere asinar. E tamén fala de instalar postos de equipos informáticos para que a veciñanza se poda informar, bla, bla, bla. Bueno, pero vostede mesmo na moción xa di que temos unha aula de informática, donde precisamente existen esos equipos informáticos para eso. Entón, parece como que isto non encaixa por ningún lado. Igual, non sei, se lle pregunta a esa persona que teñen en propiedade, igual lle dá algunha luz e algunha idea para presentar algo un pouco máis coherente. Nada máis que decir. Portavoz de Unidade Veciñal. Sí, bueno, eu tamén estamos de acordo ca moción, pero, bueno, eu incluso iría máis, engadiría co que fai falta agora mesmo sobre todo para a xente maior e para a xente que non está tan afeita ás novas tecnoloxías, aparte de cursos, pois traer, que creo que se fixera o ano pasado, bueno, fai 2 anos ou 3, cando estábamos no goberno, fixerase un curso de administración electrónica, por exemplo, sobre o DNI electrónico, o uso do DNI electrónico, do certificado digital ou da chave 365, que é fundamental agora para as persoas maiores, e moitas delas non saben de que vai o tema, nin saben usar ese tipo de ferramentas. Eu creo que era bo tamén meter no acordo un curso de administración electrónica. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, rapidamente para contestar a todos os portavoces, efectivamente, nós continuamos cos cursos de informática, non inventamos nada novo. Fixémolo no goberno, vamos a seguir facendo traballo desde a oposición. Ao mellor na oración do segundo acordo sí que pode faltar algo, pero eu creo que a propia portavoz do Partido Popular douse conta que pedimos un posto para que desde o Concello se lle pida á Deputación, á Xunta de Galiza, repito, que se lle pida á Deputación, á Xunta de Galiza ou ao Estado un posto para utilizaren as persoas que, como decía o portavoz de Unidade Veciñal, cada vez está máis necesitada de aprender un posto físico, un ou varios postos con equipos informáticos. Agora mesmo xa a Deputación da Coruña, creo recordar,
que está asinando convenios para ter un ordenador de uso público distintos dos das aulas informáticas para que se lle facilite ese acceso ás persoas que queren buscar algo a través de internet, buscar algo no propio Concello ou buscar algo a través da Xunta de Galicia ou do Estado. Iso é o que significa postos de equipos informáticos, que é como definen. Da xente do Odro, non sei, preocupanlle moito os cartos, eu non sei por que será, eu non lle teño moita máis que dicir a xente do Odro, está preocupadísimo polos cartos, ten unha teima cos cartos, e con Pedro Sánchez, pero, bueno, eu non sei moi ben que lle contestar, se quere votar a favor, vote, para que a xente do Odro continue tendo cursos de informática, como di o señor alcalde que tivo, seguiremos tendo, e se non quere votar a favor, vote como a sempre, non, claro. Nos insistimos que agradecemos sempre as colaboracións, as aportacións, como acabamos de escoitar, para seguir en ese camiño, que é o que creo que é o bo camiño da actualización. Bueno, pois, se lles parece, pasamos á votación da moción. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada por maioría a moción. Seguinte punto do día son as mocións urxentes, non hai ninguna. Non hai ninguna, non? Sí, perdón. Moción urxencia. Bueno, hai que votar primeiro a urxencia. Explicas a urxencia da moción, por favor. Teño que explicar eu. Perdón. Pensei que había, disculpade, pensei que era unha moción das normales. Non, porque había unhas preguntas dela tamén que dudábamos de chegaban en plazo ou non chegaban en plazo. Bueno, a moción de urxencia é por unha reclamación que apareceu de Comisións Obreiras sobre o proceso de contratación pública para o servicio do SAF. Esta reclamación estudiouse co órgano de contratación e temos que emitir un informe aquí hoxe en donde se dice que leva toda o... Bueno, vale, pois entón é un informe de varias follas. O primeiro punto, este. Aprobar a emisión de informe que ten todos. Efectivamente, o único que se solicite é aprobar a emisión de informe para poder continuar co proceso de contratación. Entonces, bueno, pois un turno a cada portavoz. Sí, bueno, é urxente porque solamente había 2 días de plazo para poder sacar isto adiante. Entonces, bueno, pois nada, portavoz do... Pero a ver, que se vota primeiro? A urxencia. Estou explicando da urxencia. Estou explicando o texto. A favor da urxencia queda aprobada? Non, hai que volver a votar. Votos a favor da urxencia da moción? Por unanimidade. E agora, explicada a moción, xa queda explicada, un turno a cada portavoz. Portavoz do Partido Socialista. Sí, como ben dixo o alcalde, trátase de responder a unha reclamación de Comisións Obreiras e aprobar a emisión do informe que se indica remitirlo ao Tribunal Administrativo de Contratación Pública. Por lo tanto, desestimar esa reclamación, ese recurso especial en materia de contratación presentada por o Sindicato de Comisións Obreiras. Portavoz da Agrupación Política Xente de Odro. Bueno, pois o din ben claro no seu recurso, din que de non suspendese a tramitación os licitadores poderían verse afectados pola redacción das súas respectivas ofertas para este contrato. Por lo tanto, bueno, pues entendemos que o recurso debe ser atendido. Si nós non temos nada que decir en base a
A contratación, abstivémonos nela e, por suposto, ímonos a abster aquí por coherencia. Portavoz de Unidade Veciñal. Sí, bueno, nós tamén, por coherencia, xa votamos en contra cando foi da contratación, bueno, xa vemos que xa empezan a vir os problemas antes de habelos, entonces xa, antes de aprobarse, entonces, por coherencia non imos votar a favor, claro. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, pois nós sí vamos a votar a favor porque non llevemos ningún problema a esta petición que se fai, non se leron os compañeros e compañeras da corporación, non lle vexo ningún tipo de problema, necesitamos canto antes que teñamos esa licitación, ben tarde, xa o dixemos no seu momento por parte do Partido Socialista, pero ben, chegou, e polo tanto vamos a apoiar porque o que necesita do outra, canto máis antes que estean as persoas maiores atendidas cunha empresa. Moi ben, pois vamos a proceder á votación. Votos a favor desta moción? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada por maioría. Moitas gracias. E agora rogos e preguntas. Rogos escritos non había ningún. Rogos orais, si queren alguén ten algún rogo oral? Sí. Algún máis, non? Portavoz do Bloque Nacionalista Galego, por favor. Sí, nos rogaríamos que canto antes que se poñan todos os medios posibles, que agora que vimos de aprobar unha moción de tema informático para que funcionen ben a emisión dos plenos en directo e a páxina web, claro. Actualizar a páxina web. Non é para contestar, pero hoxe está funcionando perfectamente. Creo que está saindo completamente o pleno, sí. Creemos que sabemos onde está un pouco o tema. En todo caso, gravamos e poñemos o día seguinte. Pasamos entonces ao tema das preguntas. Preguntas escritas. Había unha do BNG, dúas do BNG, non? Sí. É igual a que queires. Cando queira, sí. Sí, no, a pregunta é se vai haber brigada de obras para actuar polas aldeas. Vai a contestar o concelleiro de obras. Pois mire, xa está actuando. O goberno limpar os elementos e marquesiñas. Sí, cando comezará o goberno a limpar elementos como marquesiñas, lavadoiros e camiños que levamos pedindo cando a veciñanza desde hai tempo? Dentro dunha programación elaborada, cando lle toco a quenda. Sí. Como ten pensado o Goberno de Dodro recoller o patrimonio oral que queda polas aldeas, como suxeriu Xavier Díaz na presentación do seu cancioneiro galego Serodio? Pois esta vou a contestar eu, porque estábamos ali moitos de nós nesta presentación. Estamos pendientes de que nos envíe a documentación, digamos, digital das cantigas recollidas. Estamos xa falando coas traballadoras de cultura para organizar un traslado aos colegios, aos coles, ao CPI e ao CRA, para que a través dos nenos se lles faga chegar ás súas familias esta información, se reproduza nas casas e ter aí o acceso posterior ás familias a partir dos nenos, que suele ser máis, a veces máis efectivo que non que cheguemos os concelleiros ou os políticos a pedir isto. E agora había máis preguntas escritas. Bueno, unha de unidade veciñal, creo que... Eu tiña unha, pero dai 2 meses. Que me dixo... Cal era? Sí, estas son as dúas. A ver, eu tiña unha pregunta de hai 2 meses. Do anterior pleno ordinario, entendo. Do anterior pleno que me dixo que me iba a contestar por escrito. Non me contestou por escrito, e tiña a obligación de contestala por escrito. Nin a contestou no pleno. Pois... E díxome que iba a contestar por escrito.
Pois si pode ser mañán mismo se contesta. Era unha pode ser de unha empresa de Imo, dunha empresa que está situada en Imo, sí. No, pois lamento. Bueno, e agora hai dúas preguntas do Partido Popular que entraron, digamos, fora de prazo, pero tampouco temos inconveniente en entendelas como preguntas escritas, non hai ningún problema. Si, é que nos entendíamos os 3 días por tramo horario. Unha vez falado ca secretaria, díxonos que non, que era por día completo. Entón, bueno, o criterio é un pouco así, entón, bueno, pues agradezco que os conteste, senón... Non hai ningún problema. Vale. Temos constancia de que o CRA e os pais e nais do alumnado solicitaron que no parque da Escola de Bexo se cambie o chan e se coloque caucho novo, xa que está moi deteriorado. Teñen pensado atender esta petición e colocalo en breve? Eu asistín ao Consello Escolar do CRA hai 2 semanas, escasas 2 semanas, e esta petición non se me trasladou nin polos pais, nin pola dirección do CRA. En todo caso, recollemos É anterior a petición. Pero dame igual, que se é anterior, con máis motivo, tiñanos que chegar isto, porque isto non se deteriorou en 2 semanas, polo que me di. Quer dizer, dime vostede aquí que está... que coloque caucho novo xa que está moi deteriorado. Xa digo, nadie na reunión do Consello Escolar, nin pais, pero bueno, xa digo, recollo a pregunta e, bueno, estudiaremos o tema, veremos a ver como está e que se pode facer con isto. E a seguinte pregunta? Fai uns anos foi sacado da aldea de Eiró un camión abandonado e levado para o galpón municipal onde se garda o camión do lixo e a ferramenta. Tempo despois, vostedes sacaron o camión do galpón e puxérono fora na esplanada ao lado do mesmo, lugar onde xa estaba xa fai uns cuantos anos. Dende fai un tempo, este camión desapareceu por obra e gracia de ali e non sabemos para onde o trasladaron ou que fixeron con el. E tendo constancia de que o Concello non tiña documentación do mesmo sendo da súa titularidade, preguntamos, que fixeron co camión e onde se atopan? A ver, repita, por favor, o que escribeu no último párrafo. Repita o ben leído. Tendo constancia de que o Concello non tiña documentación do mesmo, nin era da súa titularidade... Que facía ese camión dentro da nave do Concello, como vostede di, no primeiro punto? Non, pregunta. Eu estou contestando xa é a contestación. Non, eu preguntei que fixeron co camión e onde se atopan, que é o que vostede ten que contestar. E eu estou razonando... Se non contesto eu... E eu estou razonando que, tendo constancia, como tiña vostede, que o Concello non tiña documentación, nin era da súa titularidade, cando chegamos aquí no ano 19 vimos que había un camión nunha instalación municipal que nin era do Ayuntamiento, nin era noso, nin sabíamos de quen era, puxémolo fora, nun recinto que hasta nos costaba moito mantelo ali, porque era do Concello o recinto. Vale, entón, nós unha vez posto fora, non sendo do Concello, nin tendo titularidade do Concello, o que pasou co camión non teño nin a máis remota idea. Si vostede... Nada, perdón, que non acabamos. Hai algunha pregunta oral máis? Sí, eu teño. Sabemos que o técnico de deportes que está ahora mesmo no polideportivo está de baixa. Queríamos saber quen vai facer as labores de oficina que facía habitualmente o técnico de deportes. Pois o técnico de deportes está de baixa por paternidade. A data de hoxe entendemos está co primeiro tramo obligatorio por lei e estamos pendientes que nos traslade ao Concello que vai facer, se vai a coller todos os permisos que ten dereito por lei ou vai a separalos e vai a tal. E en función desa decisión, o Concello generará unha lista de traballo temporal e contrataremos un técnico de deportes a maior brevedade posible. Agora mesmo non hai ninguén facendo labores de oficina? Ahora mesmo a labores de oficina faise no Concello e faise a persona que está destinada ali no Concello. Labores de oficinas que hai que facer, sí. O sea, o Concello fai labores de oficina? Non, fai recepción de documentos, non fai labores de oficina. Non fai ninguén?
Non. Vale, non fai ninguén labor de oficina. As que hai fanse no Concello. Teño outra máis. O Concello de Dodro ten actualmente no cadro de persoal 3 limpadoras e unha RPT recén aprobada, das que unha delas está de baixa e outra xubilada, polo que só traballa unha. O resto está sendo coberto por unha empresa privada que se encarga da limpeza da Escola do Estrobe, do Polideportivo Municipal, da Escola Infantil e o Campo Municipal de Chenlo. Por que non se cobren estes postos de traballo cunha bolsa de emprego ou é que pretenden privatizar o servizo? Non pretendemos privatizar o servicio e o que pretendemos é facelo coa maior eficiencia posible. A última vez que se constituíu unha bolsa de traballo temporal para persoal parecido, que eran as persoal do SAF, tivemos 3 intentos para conseguir unha persoa. Entón, ante a premura da necesidade de limpeza, decidimos contratar unha empresa externa para que as aulas das escolas estuveran limpas desde o primeiro día. Agora mesmo estamos en disposición de convocar esas bolsas de traballo temporal para limpadoras e intentar que a xente se presente e que a xente quede nunha bolsa de traballo temporal. Hasta agora a urxencia era a que mandaba, que era a limpeza, non podíamos estar en un servicio moi urxente. Algúnha pregunta ahora máis? Sí, non pasa nada. Bueno, pero é que nadie dixo nada antes, preguntei se había nada, bueno, pero vale, perfecto. Non, perfecto, non teño ningún... Por favor, mantemos o orden que vostede queira, non? No, o que vostede como presidente do Pleno Perfecto. estipula. Debido á tala de madeira das fincas da concentración parcelaria de Dodro Laíño, as pistas quedaron desfeitas e a maioría inservibles para o seu tránsito. Temos coñecemento de que fai tempo, dende o Concello se solicitou aos madeireiros o arranxo, pero ata a día de hoxe siguen igual. Polo cal preguntamos, solicitar un aval aos madeireiros para que en caso de que non as arranxen voluntariamente se poida executar e proceder a arranxalas para poder circular por elas ou van quedar como están? Solicitamos avales, solicitamos documentación a todos os madeireiros que traballaron aquí no Concello de Dodro e que estuveron aquí solicitando a licencia correspondiente. Mantívose reunións cos madeireiros, fixéronse orzamento dos custos da reparación, os madeireiros son conscientes de que teñen que reparalas e cuestión de... Había un acordo con unha empresa que tuvemos aquí cos madeireiros de que a empresa iba a empezar a actuar nas pistas para repoñelas ao seu estado original. Finalmente, vai 10 días ou 15 días, a empresa parece que se lles botou abaixo e temos unha reunión entre mañán e o luns coa nova empresa que debería iniciar as reparacións das pistas por parte dos madeireiros de xeito inmediato, porque de feito o que nos contuvo foi un pouco o tempo meteorolóxico porque non tiña sentido poñernos no inverno a reparalas, pero si non... A parte, bueno, é un compromiso personal deste alcalde de que as pistas queden como estaban, senón hai outras actuacións que se poden facer que son algo máis dolorosas e máis duras. Temos outra. No ano 2024, a Secretaría Xeral de Igualdade da Xunta de Galicia concedeu a Dodro unha subvención de 46.463,63 euros para diversas actividades que beneficiaban á veciñanza. Unha vez que o Concello xustifica a subvención con data de outubro do 2024, tan só gastaron e xustificaron 16.664 desos 46.000, casi 500 euros, tendo o Concello que devolver incluso parte do que cobraron como anticipo desta subvención, 17.000 e pico euros, creo recordar. Debido á súa deixadez e moi mala xestión, por certo, perderon 28.799 euros desta subvención e os veciños perderon moitas actividades e programas de concilia que se podían haber realizado con estos cartos, entre eles a fin de semana de mulleres. Sendo cartos da Xunta de Galicia, cal foi o motivo que non realizaran ese gasto en actividades, así se beneficiase a veciñanza e tiveran que devolvelos á Xunta? Primeiro, a subvención solicitouse nun momento onde había traballadoras sociales, personal eventual nos servicios sociais. A subvención solicitouse polo alto, a verdade é que se solicitou con grandes aspiracións e con grandes ideas que era a que tiñamos naquele momento. Despois, por distintos motivos, precisamente, algún deles por retorno de persoal e diferentes problemas organizativos, non se pudo facer todas as actividades que se habían previsto para facer a subvención. De todas maneiras,
decirlle que antes de haber esa subvención o Concello xa facía todas as actividades que facía. O fin de semana de mulleres non entraba nesa subvención, tamén yo digo, porque o fin de semana de mulleres fíxose nese ano e non se pudo xustificar aí, o sea que os fin de semana fíxose todos os anos e, sin embargo, non se pudo meter aí porque as condicións de subvención eran bastante raras. Unha cousa é o que ofrecen, é unha cousa o que un intenta conseguir e outra cousa moi distinta é o que finalmente acaba sendo. En todo caso, sí, bueno, pero unha cousa é o que pedían e outra cousa é o que despois o que tiñamos que justificar. En todo caso, o Concello de Dodro, escoita, o Concello de Dodro non perdeu nin un solo euro porque fixo todas as actividades que teña previstas. No, pero é que xa non era, escoiteme, é que xa non eran do Concello de Dodro. Isto non é un debate, para empezar. Usted preguntou e me estou contestando. Vale, no, isto non é un debate, eu estou contestando. Deixei na falar cando vostede fixa a pregunta e deixei-me falar na mica contestación. Entón, o Concello de Dodro non perdeu un euro porque simplemente intentou acadar maior financiación. Desa financiación que non tiña nin dispoñía, era a primeira vez que se sacaba esa subvención, o Concello optou a unha cantidade importante, conseguiu a maiores do seu pois gastar 16, 18, 20.000 euros e o resto pois non pasa nada por devolvelo, non é sancionable ni moito menos. O Concello partía de aquí, intentou chegar aquí e quedou pola mitad, para que todo o mundo entenda. Melloramos moito con esa subvención, agradecemos á Xunta de Galicia a subvención, gastamos todo o que pudemos, pero non podemos facer máis. Eso é un pouco o resumen. Gracias. Portavoz de Bloque Nacionalista Galego. Sí, brevemente. Nos hai pouco que estivemos por Castro e hai un hórreo que continúa con moitas edras ali fronte a unha casa con unha entrada que tamén é dificultosa para os autobuses escolares. Cando ten pensado o Concello limpar aquelas edras para evitar o roce cos autobuses e a mellor circulación e que non se enchaquelo sobre todo de abellas e de néspras. Nos intentamos limpar todo o que podemos para que os bens públicos non se deterioren e non se estropeen. No caso dese horro é unha propiedade privada e para un concello é complicado gastar cartos públicos e poñer a traballar a empregados públicos en propiedades privadas. Intentaremos exixir á propiedade, que ese realmente é o que dificulta este tipo de actuacións, esa limpeza e o non deterioro do ben. É o que podemos facer. Xa están todas as preguntas contestadas, dúas, unha, dúas tamén vos. Pois nada, levanta a sesión. E gracias por vir.